Trátase dun lume que entrou de Castela e que afecta xa unhas 3.000 hectáreas de terreo nos montes de Trevinca, unha zona de especial valor natural onde atopamos ollas como Teixadal de Casallo, o bosque máis antigo de Galicia que por agora conseguiu salvarse. Temos que decir que a orografía do terreo está a complicar os traballos de extinción e fai imprescindible a actuación dos medios aéreos dificultado pola intensa fumareda. Esta mañá os traballos centrábanse na ladeira de San Xil para evitar que as lapas cruzaran o río. Temos que decir que aquí Valdeorras pola tarde está en aviso amarelo debido ás altas temperaturas que se agardan que estarían por riba dos 36 graus. A día de hoxe está salvado, pero ten focos dentro que estamos tamén ahora mismo, hai compañeros refrescando e axudando para que non se propaguen. Ahora mismo hai un fronte que ven do outro lado do río das Morteiras, pero que esta noite mellorou moito gracias aos medios aéreos que estiveron onte toda a tarde e parece que polo menos Casallo non periga. Hai moita montaña e non se pode entrar, así non hai accesibilidade. Son os medios aéreos os que poden apagar, que outramente a mau non fai nada.